igual. Queremos un futuro con as mesmas oportunidades. Todos eses motivos queremos felicitarvos hoxe a todas. As nosas nais. As nosas irmás. As nosas avós. As nosas tías. A todas as nenas. Pero tamén queremos felicitar a todos os nenos e os homes que colaboran para que teñamos un futuro mellor. En igualdade. Porque desexamos un futuro en igualdade.